Homenaxe aos cuanchos, aos cuancholos. Supera qué clase son. No se oye, está el sonido ahí. Como la quinta avenida, hoy de nueva libre que más.
que fan os maestros, que os pais do Rancillo levan tempo educando, que é o que fan os maestros. Porque o rato da escola está feito unha brana, de que se queixa esa xente que xa teñen fora o sueldo a cuando se casa baja, de que se queixa esa xente que xa teñen fora o sueldo a cuando se casa baja. O frole no entiendo, ¿sabes por qué? Porque está todo desfeito. Si te paras a pensarlo, todo te bajo de trampa y arrebentas de lo peito. Si te paras a pensarlo, todo te bajo de trampa y arrebentas de lo peito. Esta vida hay que ser duro, como sol seco más terras. El vecino se ha derecho, que bien razón a esas pobres obreras. El vecino se ha derecho, que bien razón a esas pobres obreras. Esa gente trabajó, ¿sabes por qué? Para un club de más de tanto. Más máquinas que entero, más máquinas que entero, me dan menos sindicato. Más máquinas que entero, más máquinas que entero, me dan menos sindicato. Lo entiendo, ¿sabes por qué? Porque está todo desfeito. Si te paras a pensarlo, todo te bajo de trampa y arrebentas de lo peito. Si te paras a pensarlo, todo te bajo de trampa y arrebentas de lo peito. Hay burgueses de este pueblo, veces de universidad, el asunto de la lengua, esa gente nunca tiene dificultad. El asunto de la lengua, esa gente nunca tiene dificultad, porque estudian para eso, que para él es todo el llano. Porque falan en Jalejo, el canto preso y le falan castellano. Porque falan en Jalejo, el canto preso y le falan castellano. Fuma mi niña que no deja, fuma mi niña que eso no fai mal. Fuma mi niña que no nació, fuma mi niña que bobo pulmón. Fuma mi niña que no regal, fuma mi niña que solo fai mal. Fuma mi niña que no nació, fuma mi niña que bobo pulmón. Tuvieron que reforzarlo la guardia y aparte truxeron los amatos. Despois montaron un número mixto, a
así xuntaron homes e mulleres, as mulleres da marca paternina, e os homes eran os dos alfileres, e porque foron levantar da cama a vellos enfermos e aturdidos. Si é mentira ou é verdad, a noso mismo nos dá como a bombi decimos porque será. Si é mentira ou é verdad, a noso mismo nos dá como a bombi decimos porque será. Pasado, eu levantino Tejero, quixo dar golpe de estado. Tejero, escandaloso, desde pequeno justo xa revolución. Ahora está na cárcel coa súa marmota e a súa televisión. Do golpe perdeu o control, despois truxeron no aferrón. Tejero escandaloso, non é celoso, cara de malo, pero é pomoso. Sancho Roth non sabe nada do aceite da neumonía, falo mal dos mexilos sin andar de cazanía. A calquer hora, o calquer día, e os avións por riba nos acazarán, porque xa temos o que quixemos, non nos queixemos porque xa estamos notando, todos preparados para chupar, un que chupe de ti, outro de mí, de pensar que non hai nadie legal, e con injusto morreu nos Marilí. Catanga sin teléfono, e non lle queren poñelo. Os pobres dos catangueños, non lo falan por Canedo. Si vai o peixe moi caro, non te acerques ás patelas. Que a verdateiras manchosas, fixeron a huelga delas. Traia das pipas, la de con negro, cando vos vexo non sabes canto me alegro. Vaya, vaya putada, vaya por Dios, caderas, ameixas, estradas con arroz. En este tiempo de invierno, cargas noites son moi largas. Hai xente especializada en facer pronto as descargas. Hai xente do contrabando, toda máis lista que un año. Fanse ricos en 2 días, hai que tocar o carallo. Traia das pipas, ya de con negro, canto vos vexo, non sabes canto me alegro. Vaya putada, vaya por Dios, cadenas, ameixas, mezcladas con arroz. Arremula que pa non ser festa, e botaremos tabascos aleallo, e quen se pique pois toca soltar. Arremula que pa non ser festa, e botaremos tabascos aleallo, e quen se pique pois toca soltar. Arremula que pa non ser festa, e botaremos tabascos aleallo, e quen se pique pois toca soltar.
Héctor, merecidísimos aplausos. Cabeza,
disfrazándose e desfilando para que a xente vexa os seus disfraces. Para mí o carnaval é unha festa onde ti te disfrazas, olvidaste dos nervios, dos estreses que tes na túa vida e pásalo ben. Somos moi festeiros, entón nos gusta moito andar por aí de festa, entón nos temos o carnaval na sangre. O carnaval gústame porque no cole danos vacacións para poder xogar e disfrazarnos. As comparsas son un grupo de xente que únese para inventar cancións sobre o que pasou sobre o ano. Un grupo de xente que reúnese porque gusta o carnaval e disfrazanse conjuntamente. Que cantan cancións inventadas por eles. Como fan unha parodia das cancións así modernas e lle pon críticas a, pois, eu que sei, ao presidente
cousas así. O festival de comparsas é cando algunas persoas cantan e hacen un concurso. Cando gane a comparsa máis boa, canta a comparsa que queira. Nós somos un pueblo, aunque non somos un pueblo de grandes cantores, aquí o canto sempre hubo. Eu era rapaz, cantábase o día, andábase de parranda coas guitarras e andábase desde unha noite á mañán. Entón, por iso te dixo eu que a comparsa levámola nor na sangre o asunto do carnaval. É como ten que ser un pueblo mariñeiro. O carnaval do Grove nunca morreu. Nesta zona de aquí non había carnaval en ningún pueblo. Solo había no Grove. Viña de toda a ría de Villa García e de Pontevedra incluso. O martes de carnaval do Grove non se cabía. É o día máis grande do ano. Para min, por menos para min, formar parte dunha comparsa é un orgullo moi grande. Porque empecé moi rapaciño, e fun indo, e hoxe, se non estou no medio, eu creo que xa mordo do justo, eso fijo. Porque eu nací neso, vivo con eso do rollo da comparsa, e para min o carnaval é sagrado. A min que non me veñan con Navidade, nin isto, nin outro, para min o carnaval. Por encima de todo, é a festa do Grove. Lo vivimos, dixo xa ti me filliño 4 nunca é moito, pero o carnaval sabía da beca. Porque podes gritar, podes... Ai, podes te expansión unha preciosidade. Estou enamorada dos carnavales. Casi prefiero medio carnaval e non der nochebuenas. Amodiño, a nosa ratona está xa de cochiños, porque neste cole hai moitos miniños, non me sexas tolo, vai que amodiño. Rapidiño, nos facemos vídeos sempre rapidiño, e nos en YouTube seremos famosiños, e na que sexamos solo uns miniños. Amodiño, aliado a nosos maiores. Con todos nós, outra vaca no millo. No
fumos porque dixo papá, nos tiñamos unha entrada, que tuvemos que tirala, que non se te tirese nada. Solo fumos porque dixo papá, nos tiñamos unha entrada, que tuvemos que tirala. Entrar en micro damos de tiro pa Castelo, no sin saber como papito, pero máis malurito. Espágame, Miguel, você que si que vale, se no menos calquera sabe, facelo despacito. Ahora cogí fixeron unha zona de lecer, un veciño picadero que funciona ben, e daqui no parque, e onde vas patios, xa veño no pisante, para apoio funcionando servo. Pero unha vez o timbre sonó, abreuse a porta, e a ver círculo firmou. Ese rechazo que te atrapa, atrapa, que se confunde que te tocas, chachas, xa non veño máis a esta casa, esto peor que do pasa. Ese rechazo que te atrapa, atrapa, que se confunde que te tocas, chachas, xa non veño máis a esta casa, esto peor que do pasa. Era pata. Las historias que queremos contar aquí, E si metemos la pata, a verdade é que non nos tempo a corregir. Xa puxeron a lanzada un semaforito, sin pedir permiso. Non decían que de noite se os paxaros andan estresados, hai de separar, para voy a cruzar. Os cocorrolos non avisamos máis, pois acaso será estreñimiento. ese es todo que ven, porque a xente se queixou, a saqueta chega mal, E non sabemos se foi hai un rapaz e as estrellas que mal, o acaro tanto está, tamén as pode cambiar. Verás, tu voto brillo, ver alto, mira que ben quedó. Verás, tu voto brillo, ver alto, mira que ben quedó. Eso monte da vila porque hai pouco rapaz, pero os países ahora non se queren complicar. Prefieren un platillo, otros un calcillo, Algunos se barrería, outros usos donde dá. olé, la vieja ironía, subir ao monte da vila, si algo máis queres aprender. Taller de sexología, presupuesto non había, que vola tu este que a mañana. A falar historia nas atanas, pero é a ferramenta
porque o día de carnaval paralizaba o pueblo. Coas comparsas, cando as comparsas salían da casa, donde se reunían, por exemplo, en Peralto ou en outro barrio, salían a cantar polas tabernas. O primeiro había que ir ao ayuntamiento, botar unha canción por se a crítica era aceptada ou non era aceptada. Deli ibas á ayudantía ou ao cuartel da Guardia Civil, aos tres sitios. E despois xa comenzabas a cantar por todo o pueblo e a xente viña detrás de ti dándolle voltas ao pueblo. Daquela o pueblo era pequeno, pero a xente viña contigo hasta as 4 ou 5 da tarde que se iba a comer todo Cristo. As mulleres se a comida, queimanse comida xa perder. As mulleres se pasa a comparsa, veña, e a xente pagaba lume, tira atrás da comparsa hasta que se acababa. E a noite, a mellor, ou a tarde, cando se recollían berrido na casa, nin comida, nin lume, nin fume, todo queimado, pero os carnavales non se perdían. Todo o mundo por la rúa. Pois as comparsas, como xe diría eu, é unha cousa que xa vendo a venirme no Grove, que aquí nunca fallaron, sempre a todos os anos. Viña a crítica, unha crítica solapada, que non xe dixían o nombre, pero sabías quen era. A xente estaba moi animada, moi contenta. Era unha era que sabíades que había moitas privacións, non? E a xintiña, pois entón, olvidábase de moitos problemas mentres viña atrás de nós. E así de xente, viña hasta Meloxo, hasta Terra do Porto, e todo eso seguían. Porque non había libertad, non salíamos a ninguna parte, cando nos chamaban, gustábanos cantar e gustábanos ir. Era o único motivo de salir da casa. As comparsas do Grove é unha cousa moi antiga, e como digo eu, e digo moitos amigos meus, quen lle dá vento a eso aos anos que leva este rollo aquí armado? Porque eu coido que é unha tradición que leva toda a puta vida, porque eu cando nací teño 65 anos, e xa había outros 100 e pico polo menos. E fomos indo todos, e hoxe ojalá veñan máis rapaces que poidan seguir o rollo, porque non nos vamos a estar toda a puta vida, non? Eso é lógico. Eu alegro-me moito que cada ano, por exemplo, este ano dixerme que hai 15. Joder, para mí xa é bater un récord. Bueno, as comparsas que había aquí en San Vicente, como eu era moi rapaz, pero, bueno, acórdome de algunhas, desa que era de todas mulleres, despois viñan a do Coxo, e entón vou acordando desas comparsas así todas que se facían con Xoela aí no centro da área, aí xuntábase toda a parroquia. Ali facían o desfile e cantaban. E despois iban a cantar polas tabernas, que había 5 tabernas, pequenas, pero bueno, había 5, e cantaban en todas as tabernas. E despois iban a cantar ao Grove, pero xa no domingo seguinte. O primeiro día que salía a comparsa, solo cantaba en San Vicente, no centro do pueblo. Formar parte dunha comparsa era que te sentías un pouquinho importante, a pesar de todo, non? Entón, gustabache cantar, como é no Grove, ten fama que canta moita xente nas tabernas, agora non se ve, Entón, gustabache ir a cantar. E que te escoitara a xente, de paso que che aplaudira. Todo o mundo está un pouquiño, como diría eu, que lle gustan, que lle aplaude, non? O ego expándese. Poñan atención, señores, vamos a falar de antaño, daquela moda que había, e que hoxe xa pasaron. Hubo quen quedou medio torto e revirado para probar agua quente no novo cuarto de baño. Si non acuden a tempo, quedaba depilado canto aguantou. E agora con todos vostedes, os da Caldeirada. Stand
Vivíase na sala de festas, no baile, non no cine, na sala de festas do Marino, fai xa la tira, o sea, falando dos anos. Facíase na sala de festas, no baile, na sala de festas do Marino, fai xa la tira de anos, o sea, estou falando dos anos 50 e 60. Vivíase porque a xente tiña gana de que houbera algo fora do normal. O normal nos nosos pueblos era ou unha festa ou os carnavales que vivía a xente xoven, vivía a xente de edad. Inda que non se chamaba carnaval, que che obligaban a chamar festival ou fiesta de primavera. Fiestas primaverales. Na ditadura, pois había que filar moi fino, practicar, por eso aquí nunca morreu, en outros sitios morreu. E aquí nunca morreu o carnaval. Como xe vou dicir, non había outros recursos aquí, solamente era o carnaval. E o carnaval facíamoslo, non? Porque non había medios tamén. E os medios entón, para nós era como xe vou dicir, era unha cousa moi viva, que nós tiñamos no noso. Sempre foi os carnavales moi vivos, porque o pueblo xa che dixen, era un pueblo moi alegre, porque o Grove é moi alegre, aunque parece que non, pero é moi alegre o Grove. Máis alegres que hai na causa, porque verdadeiramente non hai, desde logo. En sí, as comparsas, o festival en sí, evolucionou, eu que sei, tanto polo menos, porque antes, cando íbamos, o xurado era forte de rir. Hasta hemos feito os das comparsas de xurado. Un de cada comparsa facía de xurado, con a condición que ti non podías votar para ti, nes que votar para quen quixera. Despois eu recordo unha neta dun xurado que houve no cine Marino. Era o cine, nun concurso. O concejal de cultura daquela, se che dixo o nombre, sabes quen é, que ata parte de rir, para igual. Tiña un carenazo que non vía a boia. Aquilo era moito. Por culpa del, medio sin as hostias, por riba. Nós, recordo que o da nosa comparsa, con o Fonte Chalo, fomos nos Poisolino, antes daquele mundo de follón, porque primeiro do ganador a un. Dali a 10 minutos, co rollo que se armou, xa ganara outro. Dali a outro pouco, xa ganara a comparsa de San Vicente, despois xa ganara a Felino de Torre de Porto, despois xa ganara os Juanchos outra vez, despois ganara non sei quen. Aquilo era un collón como a monte. No Grove o Festival de Comparsas vívese como se viveu o Festival do Fútbol, como se vive o Festival do Remo. Hai os de Amegrove e hai os de Mecos. Hai, ou había, os do Anduriña e había os do Deportivo Grove. Inda hoxe, hai os do Unión, hai os do Amanecer. E logo, hai os da Bayuca, hai os dos Garoulos, hai os de... Falo de seguidores, de hinchas. E moito rollo, sempre, en todos os anos, gane quen gane. Non porque gane quen gane, sino porque perde quen perde. E aí é cando a xente empeza a levantar a voz, tongo, non sei que... É outro dos alicientes que ten este festival. E despois empezaron a vir outros chavales, uns dun lado do Vento, outro de Terra Porto, os Felinos, o difunto de Candiducho, o Barbeiro e tal, depois empezaron a vir outros. E foi indo así a cousa. Hoxe a maioría da xente que vai son chavales novos todos. A máis antigua son a máis plus, a teñen 25 anos. Mira como serán os outros. Cando estes son os máis antigos, ainda. Cada edición do Festival de Comparsas está habendo de 1.500 a 2.000 personas. Podo vos dicir que algunha vez que falei con algún forasteiro que veu aquí por primeira vez, non sei se despois volveu ou non, pero era a primeira vez que viña, e saliron alucinados, pero por colores, fliparon. Non pensaron que tal cousa pudera suceder en ningún sitio, e menos nun pueblo que somos 10, 11.000 habitantes. Desde que o Festival de Comparsas pasou para o pabellón e foron aparecendo estas comparsas de estilo Grove, que son as que temos agora, que teñen pouco que ver con moitas outras comparsas, pois
eso convirte o festival noso no maior espectáculo do mundo. Eso é o que é o Festival de Comparsas do Grove. O maior espectáculo do mundo. E agora, con todos nós, os arrumados. O festival facíase nas deixan dormir, a música todo das, levántate do sillón, empieza o carnaval.
sale una tele viví para explicarlo. Tú a mí no me trivicenses y yo decirlo en inglés. Pero a lengua que domina é a do plurilingüe. Miguelo de Gran Hermano vete os seus semeñen voces. Dos espárragos que comen cheiran peor que a frigrove. Vai como do Finisterre uns perfumes artesanos. Pero os versos che máis caros porque los termina a mano. Era unha noite de estrellas, pero de estrellas Galicia. Non entraba ni unha lura o obispo da Sardiña. El que a sabe toda dixo, hoxe vou coller fartura. Cando me alumbro o foco do helicóptero da Xunta. O paseo da lanzada levanta cando fai vento. Como che colla da andaina acabase Monte Porreiro. Acucado de Noada que teñen os clavos pequenos. Estes non saben clavar ni cando van po aparcamiento. Quedaron os ollos dereitos cando ven marchar para Bruselas. Ela foi como un rapento, quiso armar a guerra, non quere independencia ni na compra do Ikea. E máis moito da Donald Trump. E aquí arden os montes de Portugal a Armenteira. Si non ven pola xente arde Galicia inteira. E aquí arden os montes de Portugal a Armenteira. Si non ven pola xente arde Galicia inteira. Xa non lle queda nada, ni se o vai enseñar, pero cual usa pajada, e por la oposición, nun mensaje especial, o pinchar no plano está o metro do WhatsApp. A ti, vai xa meter doblada, a ti, cando che tire a casa, que va, que José un santiño, tamén era Judas se montou no seu Cristo. Aparcamiento, eso casi cuela, pero
sempre xuntos, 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 e dan de dormir xuntos, xuntos, xuntos. Aquí cheira un presunto, esto acaba en boda nula tope de full. Fai como os porrillos, a cachos en toros, los calzoncillos. Aquí no pueblo sempre andan robando, a policía nunca os ha topado. Un sospechoso debe ser calvo, porque joder os pelos do cubano. Ahora xa querémonos que marchar de a festa. Aquí non vai terminar.
a de Caneda, e había, naquel tempo, había a de Caneda, e había a Rondalla, e despois ven Latén, e ven o pai deste señor tamén, o Bartolo, señor Luís, Máis tarde o Cachopeiro. E máis tarde Moncho Cachopeiro, e facíanse os concursos de comparsa no Marino. Pero daquela non había diñeiro nin se pagaba a entrada. Era gratis, entrabas ao Marino gratis, e o premio era unha bandeira. E aquel premio era un orgullo para o barrio de Carallo, porque había unha rivalidade tremenda. Bueno, a vida da casa dun director de comparsa, pois, era bonita, a ver se me entendes. Xuntábase na casa e xuntábanse os compañeiros del, que xuntábanse para saber o que se iba a levar, e aí empezaba a formarse a comparsa. Bueno, pois os carnavales eran moi alegres, e eu vivíos de cerca, porque meu pai era un referente do carnaval, porque non había un ano que non fora, do que fora. Foi de Carmelita, que eu recordo que era moi pequeniña, pero era a primeira comparsa del. Aquela alegría era cando meu pai o vía máis feliz. Era un home que lle gustaba, que o vivía plenamente. Entón, todo o mundo reconoce que era Marcelino Campaña. A comparsa dos Retoños de Peralto de Latén convertouse nunha comparsa mítica porque o director era un showman. Poñíase no medio do círculo, empezaba a dirigir, e cando cambiaba a música, dábache un salto de 60 grados e poñíase para outra banda. E a xente eso gustaba o mundo e aplaudía o salto que daba. Había unha canción da música de Tanco de Ito de Medialuz. Como sabedes que naqueles anos había fame, entonces Latén, como era moi humorista, pois fixo unha canción para que a xente escoitara e se lle fixera a boca agua. Entonces empeza: escuchen por favor lo que vamos cantar, si somos mentirosos nos van a perdonar, tanta leche tomamos que todo es engordar, debido a mucho azúcar o agua no tendrá. José o Coxo era un sastre que había aquí en San Vicente. Aquí traballaba o Coxo. E a partir deso, como el traía unhas rapazas cosendo con el, que lle iba a axudar, el pagaballe un tanto, e, bueno, elas tamén aprendían algo do oficio, e daí saleu a comparsa do Coxo. Viveu como un rei sentado nun tallo, pasou toda a vida rascando carallo. Isto dicíanlo porque o Coxo nunca tuvo novia, pero gustaballe bailar, Salía a bailar mal como podía, coa perniña trenca e unha man que tiña así tamén moi torcida, e gustaballe bailar, mas nunca iba tampouco ás máis, sempre se podía escollía a mellor, non? E isto do tallo, é porque como era sastre, botaba toda a vida sentado no tallo, sin traballar rascando o carallo. A canción era, a cousa vinha daí, era así. Recordo que cando nos empezamos nos Coanchos, había unha no Grove que chamaban o Reencontrados, que era meu amigo Pepo Cachanegra, director, un veciño noso de aquí de Peralto, que agora vive lá en Rons, en Terreporto. Foron eles solos que saliron ese ano, foi no 65, 66, eles solos, non había outra comparsa no Grove. Dali a un ano ou dous empezamos nós con Coanchos. Despois volveu a salir o señor Moncho Cachopeiro, o defunto. O señor Caneda, sendo eu rapaz, xa andaba sempre tamén. Despois estaba o Latén, estaba o señor Juanito Liriña, había outros, según a historia, porque eu ao Latén xa non acordo en comparsa, o señor Caneda sí. Pero os meus pais, aquí ainda hai xente maior, que é maior que a mí aquí dentro do bar, que si o recordan moi ben a esa xente. Eu si teño oído falar moito deles, cancións, unha cousa e outra, pero non estaba eu aquí no rollo. Meu pai foi un dos que axudou a manter o carnaval vivo sempre no Grove, incluso no tempo da ditadura, porque ele saleu sempre á calle. Sempre fixo comparsa, e sempre fixo crítica, e nunca tuvo problemas por facer crítica, porque facía unha crítica moi inteligente. E non ofendía a nadie,
nin nombraba a nadie. E a xente sabía por quen era. Era analfabeto e, sin embargo, ten letras que son verdadeiras preciosidades. O que me acaba de decir ahora Manolo tamén, que foi facendo de morto nunha caixa. Pero a min a historia, a comparsa na que mellor me define a min a Caneda, era coxo. E quixo emigrar para Brasil. E resulta que daquela, porque era coxo, non lle permitiron emigrar para o Brasil. El, que sabía o que era meterse con outras persoas nas historias, ese ano quixo meterse con el, con Caneda. Entonces foi cando sacou aquela canción que vamos a cantar o estribillo, non? 1, 2, 3. Ai, pobre de ti, que naceste ventureiro, e porque tes mala pata, non podes ser brasileiro, non podes ser brasileiro, nin do Brasil, xo sei, pobre de ti. Con vostedes, as máis plus. Estedes así, veña, vamos, que iso que tes aí na mano? Tira, vai para casa, ven, ide para casa, que xa é hora. Mima, que la vai boa, viene boa. Veña, arrancade, pa casa, que non hai máis festa, que non cantedes, non hai máis festa, creo que chegou xa, Veña, tirade millos.
casa. No, señor, estamos aquí. Hay que desperezarse. Vamos. ¡Que hoxe é o gran día! ¡Vamos a casarnos! Empezaron a baixar, iban repartindo eles por razón.
O sea que o des, o a caravana
cantaban as comparsas, impresa en un papel, empeza sendo un simple papel impreso por unha cara, e que conta as anécdotas, os episodios máis interesantes da vida local de todo un ano. Esa é o que é unha historia, non? A primeira que conocemos é do ano 1922. Esa é a primeira historia que temos registrada no Grove como copla impresa. Eso, antes non se podía nombrar a palabra carnaval porque na ditadura estaba prohibido. Entonces, poñíase Festival de Primavera nas historias, porque estaba prohibido carnaval. Tanto escribirlo como nombrarlo, podían nombrar, pero escrito nunha historia, se a levabas ao gobernador non xa aceptaba, rectificaba, fiestas de primavera, pero non había tal carnaval. Durante os primeiros anos da ditadura hai que entender que os directores das comparsas non escribían eles directamente as letras. Eles podían decilas, pero alguén as escribía, porque eran xa xente con moita idade, non sabía escribir e ler algúns deles, e, por tanto, tiñan alguén que as escribía. Ese alguén escribías a man, e unha vez que estaban escritas a man, pasábase a máquina, unha vez pasada a máquina, presentábase primeiro no Concello, o secretario do Concello permitía que colaran ou non, e unha vez que o Concello permitía que colaran, había que presentala no Goberno Civil de Pontevedra, que autorizaba con sendos carimbos si se podía imprimir definitivamente as historias da comparsa ou non. Hai moitos casos de censura, e hai que ter en conta, ademais, que normalmente nin siquiera poñían no papel o que despois cantaban. O que facían normalmente era non escribir o que despois iban a cantar. Por qué? Porque sabían que yo iban a censurar. Entón, sorteaban as autoridades do franquismo escribindo cousas que logo non cantaban, cantaban outras distintas. Antes de facer na imprenta as historias, tiñas que levar un permiso do goberno civil, senón non che facían xa na imprenta. Tiñan que sellarche ali, firmalo. Como facíamos na comparsa? Vale, esa era unha cousa que era moi fácil. Engañámolos, eso é lógico, non? Nos collíamos, ensayábamos unha cousa. E había esta letra que nos dicíamos máis ou menos, esta é a que poden censurarnos, unha estrofa, calquera. Isto ensayámoslo, sí, vale. Pero, para levarne ali, puñemos outra cousa. Tivaba lá, letra ali. Cando chegaba cruñada, firmada, ibas á imprenta, poñían a historia, pero depois cantábamos o que sabíamos, o que ensayamos. Non o que puñía ali, senón o que nós sabíamos. Logo, ao cantar, ás veces cantabas exactamente aquilo, ou non exactamente aquilo, segundo onde estuveras. Un sitio onde se cantaba sempre era diante do Concello que estaba na plaza de arriba, e diante do cuartel da Guardia Civil, que tamén estaba na plaza de arriba. Entonces, aí cantabas a letra oficial. Despois, xa cando tiñas que cantar en sitios un pouquiño máis light, pois xa non era tan oficial a letra. Primeiro no Concello, que tiñan que levar o selo do Concello e dicindo, por parte do Concello, non hai ningún obstáculo. Iban ao Goberno Civil, donde tiñan que volver a poñerlle outro que fora aprobado. E incluso, en moitos casos, con historias impresas, había que meterlles por riba un manchón que facía censura en aquela época. Pois en algunha ocasión teñenos collido cantando algo que non estaba nas historias realmente. Oiga, ande marcho a parexa da Guardia Civil, oiga, esto usted non lo puede cantar porque en Pontevedra tiñan que esa copia. Sellada, non? En Pontevedra usted entregou esta historia y aquí ya dice algo que no está aquí, aprobado, legalizado. Pues sí, te ha pasado, sí. E agora con todos vostedes, os sonéis. Unha historia, o que chamamos no Grove unha historia, é a copla que normalmente cantaban as comparsas, impresa en un papel, empeza sendo un simple
O que lle chamamos no Grove unha historia é a copla que normalmente cantaban as comparsas, impresa en un papel, empeza sendo un simple papel impreso por unha cara, e que conta as anécdotas, os episodios máis interesantes da vida local de todo un ano. Esa é o que é unha historia, non? A primeira que conocemos é do ano 1922. Esa é a primeira historia que temos registrada no Grove como copla impresa. Eso, antes non se podía nombrar a palabra carnaval porque na ditadura estaba prohibido. Entonces, poñíase Festival de Primavera nas historias, porque estaba prohibido carnaval. Tanto escribirlo como nombrarlo, podíalo nombrar, pero escrito nunha historia, se a levabas ao gobernador non xa aceptaba, rectificaba, poñía fiestas de primavera, pero non había tal carnaval. Durante os primeiros anos da ditadura hai que entender que os directores das comparsas non escribían eles directamente as letras. Eles podían decilas, pero alguén as escribía, porque eran xa xente con moita idade, non sabía escribir e ler algúns deles, e, por tanto, tiñan alguén que as escribía. Ese alguén escribías a man. Que con cada del pueblo yo me quiero empadronar. ¿De qué son esos bajos que están sin alquilar? O que tiran barrantes para volver a inauguraar. Aquí los chinos se han vuelto locos, ya quieren cambiar de negocio por un local de ocio. Si montamos cafetería, podemos abrir de noche y de día, con plantería, pasamos churrasco, de la joyería, la pavese burlando, de mucha tontería. Aquí los chinos se han vuelto locos, ya quieren cambiar de negocio, por un local de ocio. Si montamos cafetería, podemos abrir de noche y de día, como en tardería. Me faltaron diplomas, pero que más contamos. Antes la pequeñilla, había que dar clasecita. A mí me gustan cosas de maravilla, con esos tus apretados, todas marcas, batallas. A mí me gusta observar la carretilla, mirando para esas canchadas que pagan ensaladilla. Yo ya no vendo Shiva ni bajo excursión, que saco dentadura para chupar un collón, o sitio la mamada da igual. A mí me gustan mayores, esos que tienen temblores, que cando se te con coche temblan las canteiras. A línea de casoeiras, andachen todos moi bichos, mas caladas abiertas todos son caprichos, caprichos.
entrando polas ventanas, que se escoita su ruido, na cama deixa de estar. Sintonizó, decidióse por la aventura, con independencia que declaró Puigdemont. Eras muy aquel que hizo cuidado, y con abrazos por este escapó. Reventades, Cataluña, reventades, defensora y amiga, a tu más se los puñó. Son las que se están lanzando, eso no se arregla ni con nueva selección. Esta noche nos queda muy claro, lo jodido en este caso, siempre seremos dos. Desde que no ya más he ganado, por estar jugando como no sé si yo. Coreano que mata roscas con balas de cañón, se ha echado que parece un choquillo, como el que toma la pastilla los cintrón. Claro, con que sangre está dejado, hay que mandar a Ramón para una misión, abonados con posibles resultados. Tenemos que estar por resto la nación. Chupinazos en la tarde, chupinazos, pero deixaos sin poder, que también en Nueva York. Antes de lanzar un aparato, aparar los cuerpos en el borrador. Y a mí que me goberna porque el barco no conoce ni favor, ni tampoco sabe más caro los osagos, parece asignados a los agentes mayor, parece asignarlos a los agentes mayor. Bueno, estamos encantados de bolero tercerano. Aquí os sonéis. En primer lugar, quería felicitar a Armás Plus polo seu 25 aniversario. Que vaya todo ben e os sonéis que o vexan. Esperamos estar os mismos solos que eles. Outra, agradecer, a pesar de que é o pabellón de toda a vida, penso que queda un ano sin cacabelos, o sea, non ides a ter ningún problema. O que pasa é que vamos a ter que subir en ascensor. O sea, si ahora ponen entradas a solo 4 por persona, cando teñamos que subir do ascensor ao Monte da Vila po auditorio, vamos a ter jodido, señor alcalde. Bueno, vamos, gracias, vamos coa segunda parte dos Gran Sonéis. Vamos a dedicar esto a esos que se levantan para hacer zumba a 9:30 neste mismo pabellón de deportes, porque en esto hay de todo, tanto baloncesto, fútbol sala, vamos a poner un bingo, y vamos a volver a abrir discoteca Number,
lo mismo sitio. Bueno, un saludo por de Zumba, que sepan que vai por eles. Queda a segunda parte do Gran Soleis. Vamos arriba, gracias Península do Grove. Unha aperta. ¡Qué barbaridad! ¡Hasta ahora los mejores! Esas los bonitos pintados, esos con cordillera, pescosos enjollados. Caminan con cargo de princesas, parejas a las cachas, al toma bicicletas. Y esta zumba por la tarde, para poder lucirnos los rostros arenales. A nevera pequeño candado, de noche para casa, o famoso e criminal. Donde los han dado, donde legión de anda ese sujeto para no las conquistar. Dice que el tipo de coronado va a hacer un gran anuncio de yogures para cajar. Ese semáforo de termo va a pretender ponernos todo por turisteo. Se siguen tocando carallo como bella un tornado que da de sin pacharo. Los globes, los sobrados, aquí comerse todos hasta os parados. Esto es todo una felicidad hasta que cancha no da o coche va a encontrar. Que era unos enchufados y una hoja blanca claro en volverse malear. Dice que por la noche va a notar no entrar y no ayuntamiento pero sobre va a cambiar. Que era unos enchufados y una hoja blanca claro en volverse malear. Por la noche va a notar no entrar y no ayuntamiento pero sobre va a cambiar. Tuve que conformarme pa' miña caravana, anduve medio ano de gira por España. El chiringuito, el chiringuito, el chiringuito, el chiringuito. Chin, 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 chin. Foi un gran misterio, era noite pa Mayagó, diz que ya jode por bufero, así que pa Jamao no chamo. Mientras tanto no axuntamento, xa toparon unha solución, os que tiñan undas por cadenas, a pico e para baixo careno, que la soy Santiago pero ¿qué pasó? Ya habían sexo nocheiro. ¿Qué votó? María, ¿qué votó? María, ya está obispo a comigo. Es el 12 coloranteiro. Cuando van en esa procesión, no les cabe por los furgicos. Digo, bijote de un camarón. Algún bebés que va en lo medio. Parece un general de la legión, con la medalla rompiendo, puede descojar los collos, contra la situación, con el administrador y
Hasta ahora a mellor comparsa de todas. Hai que dar esto. As dores do meu coração. Conselhos não adiantam, estou no final. Perdi o elan e perdi a moral. No meu caso não tem solução. Vou de boteco em boteco, bebendo a valer. Na ânsia de esconder as dores do meu coração. Conselhos não adiantam, estou no final. Perdi o elan e perdi a moral. No meu caso não tem solução. Bebo demais, tamanho, arranjo brigas e sempre apanho. Isso me faz infeliz. Entro no tempo pra afogar a alma. As garrafas então batem palmas. Embriago, elas pedem vir. Entro no tempo pra afogar a alma. As garrafas então batem palmas. Embriago, elas pedem vir. Hoje eu boteco em boteco, bebendo a valer. Na ânsia de esconder as dores do meu coração. Conselhos não adiantam. Pensando en que iba para ser comparsas, había que ser inteligente e ingenioso ao mesmo tempo. Porque tienes que fazer unha letra, dicir que ibas a dicir o que lle pasara a certa persona sin nombrarlo, nin dicir o apellido, nin dicir o nombre, pero o pueblo que ibas a facer unha letra que o pueblo iba a saber. Pensando na ditadura para facer comparsas, había que ser inteligente e ingenioso ao mesmo tempo, porque tiñas que facer unha letra, dicir, ti ibas a dicir o que lle pasara a certa persona sin nombralo, nin dicir o apellido, nin dicir o nombre, pero o pueblo, ti ibas a facer unha letra que o pueblo iba a saber que era fulano de tal. Ah, é por fulano de tal. Ah, é por citrano. Ah, é por mengano. E todo o mundo sabía polo que era, sin dicir, sin insultar a nadie, sin ofender a nadie. Por iso, para aquela que había que ser moi inteligente, moi suspicaz e sobre todo moi prudente. Naquela época a tensión era, non é como agora, naquela época a tensión era a letra. Era a letra e a forma de cantar, as vozes como estaban disponibles, os dúos que se facían e hasta veces tríos. O uniforme puñas aquel blanco, unha camisa blanca, como dixemos onte, pero non tiña tanta importancia como a crítica que se levaba. Vivías para eso xa, botaba o ano inteiro prácticamente, oías falar unha cousa, ou apuntábala así, agachada, ou como comentaba un compañeiro, mira, eu oí isto, ti que opinas, cando chegue carnaval, ainda falta ao mundo, pero si ibas bajeando, non? A mellor en pleno verán, se ibas preparando cousas, oías falar, ti, para que te acordara, apuntabas. Un dicía unha palabra, outro dicía outra, mellor isto, porque este Luís que daña ben, este Luís parece que así, e así pouco a pouco iba se facendo unha letra, porque todos, o que máis ou menos, sabía as 4 regras, non era xente que tiña moitos estudios. Entón, para iso facía falta tempo, porque non solamente era o director, tamén eran os compañeros que vían os fallos e dicían, mira, isto hai que facelo así, porque queda mellor, probamos así. Entón, eso levaba moito tempo, porque as comparsas, queiras ou non queiras, teñen que levar 3 meses. 3 meses para facer unha comparsa ben feita, ten que mínimo 3 meses. Entón, a xente mesmo da comparsa vai che dicindo e vai encaminando a letra os fallos que hai. Entón, os fallos que hai, dinos os mesmos da comparsa. Mira, as letras en San Vicente había 2 familias. Era un hermano que era o maior, pero as hermanas tamén lle daban ben, sabían todos. Entonces, cando pasaba unha anécdota en San Vicente, que non pasaban como en todos os sitios, non? O que decía anteriormente Rosa, que ao mellor o
o novio que deixara a novia, ou que tiña un fillo, ou que xa se enteraba que o novio tuvera un fillo con outra ou tal. Entonces xa buscaban aí os medios de, ou se o cura tiña un fallo, ou o médico, metíanse con todos. Entonces xa empezaban de antemán a preparar a letra na... Facíano moi ben, a verdade é que facíano maravillosamente. Eles mesmos poñían a música, porque non había que lla pusese, poñían a eles xa. Que as letras, antiguamente, pois se facían máis, iban máis dirigidas aos veciños, non? Hoxe en día, porque, bueno, daquela non tiñamos democracia, entonces todos os poderes estaba prohibido, entonces hoxe en día, pois, van máis dirigidas aos poderes, hoxe se meten coa Iglesia, co Estado e con todo o bicho viviente, non? Que non había libertad ninguna, non podías falar na taberna, xa tiñas que estar moi caladiño, porque senón xa tal. Entonces, claro, era distinto, era moito máis distinto que agora, bastante distinto que agora. Meu pai era analfabeto, non sabía ler nin escribir. Cando iba para a cama, o mellor dormía mal, unha noite de insomnio así, estaba pensando, pensaba, e cando se levantaba, dixíame a min ou a miña irmán, ou a Paquito, couto que sabíamos ler e escribir, mira, vente para aquí, rapaz, e poñíamos a mañá xa escribíndonos unha canción, ou a mitad, e outro día, tal, a outra mitad, porque tiña moita cabeza, moita memoria, e así é como facía, porque ele non sabía ler nin escribir. Meu pai escribía as cancións, pero con dous membros, outros membros da coral. Aqueles escribían que eran viciños, porque cando se formou a coral, pois casi a maioría eran viciños de ali do Reoito. Entón, ele, cando viña do mar, xuntábamos 3 ou 4, e estaban hasta 1 ou as 2 da mañá, pois compuñían, ao mellor, a mitad da historia. E despois, outra noite, así, noite tras noite, ao mellor unha semana, pois compuñían as cancións que se levaban a contar. E agora é o turno pa Leña Verde.
pueblo, un pedir una copa, estábamos de boa, parecía que ni siquiera sairado va. Se arriba un bajón y un dato, ¿cómo va a cobrar por ir a cantar o pobre muchacho? Date bien churrasco, toda noche han esperando, cuando va a cantar una canción que nos conozcamos. Va directo grano, que solo te hace un temazo, que solo te hace un temazo, que solo te hace un temazo, que solo te hace un temazo. Es justo antes de ir pa' casa, y llegué a vaca, ahí la ha botado a vaca, vamos de fiesta por ahí. Hey DJ, ponme un temazo y un Cuba libre, antes de que falles y dime pille, que no control shadow positivo. Hey DJ, menudo vistazo que ali de fiche, vai me salir caro, non foi un chiste, esa reforma ya contamina. Estuvo a banca fechado 10 días, e cando abreu vai a tecnoloxía, a pedirles unha maquinilla, a ver que nos explica a señoritas, saca a tarjeta, mete al lector, ahora estoy en operación, dale acepta, te lo pongue, si te equivocas empieza otra vez, por fin te solté que toca chistera, tardas más que en la casa goma, un centro de día por espera, y ahí los mayores pasan a maña. Caro octubre a chover a tarde. Nosos montes tiñan corón, arrexo máis verde o pulmón deste país. Os embalses están quedando baixo mínimos, pero o nivel do mar cada vez sube máis. Linda por riba nos vimos arder Galicia con esa impotencia de non poder crear. Nunca máis queremos soportar ver a xente como perdios en fogar. Non son 4 tirados, están organizados, porque eso vai ser recalificar. Nunca máis é fácil respirar, porque hai que deixarnos derrotar. Dobles dis vai 15 anos, deixarnos olvidados, que os mismos que acabaron volven gobernar. Buenas noches, cambados. El carnaval del Grove no es cosa menor. Dicho de otra manera, es cosa mayor. 1, 2, 3. Sea un momento, no dejan opus demo, y no marco referéndum, quiere robarme un cacho la nación, o a mandar Dios
chega a España, vai contra a democracia, como se atreven a ir votar, que o detenen, non podo ver que a cara, non me se espera a taza, parece un clínico. Saques non son daqui, que son un altre país, o presidir por estar, e as empresas van volver pa ti, e todo día na tele, na radio, na prensa, a voltas con oso cruces, como che cunde un mariano, pa que non falen do pé, que o detenen, detrás de tanta trama, hai cantos a mansalva, pero recortan as pensións, que o detenen, que o manden pa lama, que si topa con primo, jode outro bofetón. Para noviembre quedamos os de sempre, Robert, cando entras no val chegar flores, e xa nin por falar de ti, Robert, eu che jara rotonda sempre a topas controles. Eu tipo a pregunta, que o que tes, vacía os bolsillos, que o que tes, perejil o Nesquik, polvos para brotes sueltos y compra los tiros. Yo digo ahí te vas. Ahora vas a ver, por revisarlo todo. Ahora vas a ver. Maletero y campo, que baixo do sillón, todo afán de recaudación. Robert.
charla sin parar, pero ahora la verdad no deja negar. Con Pepe salimos a protestar porque no la iban a clavar. A ver qué pasa, a ver qué pasa. Apaixonada vai votar. Deberon no fichar no club da comedia. Miguel ya no está. Vea, empieza mal. Deja de un puñado en paz. Que pone de voz a currar. Manante aburrido, no hay que escondimos que hacen chamina local. Helicópteros, lanchas e usos vinieron para ir. Venga que no mando para nada, que vengo así. Pescaré montos, aprovechando ocasión. Apunta con poco para aquí. Que vean las duras a mí. Hay que dar un vacío en la vila, que no hay policía que lo pueda echar. O notificador se jubila, a vida y así. Locos que andan todos las piñas son puestos para mí. Brindaré por vos un agua, jubilación. Se ríe de bar en bar, como cuando estaba currando. Siempre quedamos con ganas de más. No hay festa como do carnaval desta vila. Ya podía durar toda una vida. Marchamos de aquí, los bares y monos, porque ya no nos quedaron lo que sabíamos. Es fácil, disfraz, si estamos en carnaval,
toda a xente do Grove. Entonces todas as comparsas recorríamos as casas, as calles e os bares do Grove. Entonces ali, cando salíamos no carnaval, non había, como hai hoxe, o diñeiro. Antes dábanse unha botella, 2 botellas, 3 botellas, e iso, pois, despois de terminar o carnaval, os xuntábamos todos e facíamos unha pequena festa. Pero tamén, hoxe, non existe o que antes había, que antes parábase nunha calle, nun cruz dunha carretera, cantábase pa a xente. Chegábamos ao cruz da carretera, ali xuntábamos, facíamos un redondel, e ali xuntábase toda a xente do Grove. Entonces todas as comparsas sentía, a xente sentía as cantar. Antes, cando se daban as botellas, como dicía aquel home, na taberna, dabache unha botella, outro dabache o que podía. Pero a chegar á casa, e eu acórdome sendo rapaz, na casa do meu pai, por exemplo, chegábase, como non daban as botellas para tantos como eran na comparsa, que facían? Unha bañadeira, e mesclaban todo ali, botaban todo ali, e despois collían un embudo, e con cucharón, cada un levaba a súa parte para a casa. Era así, era un claro, eu era un rapaciño, pero acórdome deso. Entón, aquí xuntábase a xente toda, xa sabían que no ayuntamiento era a primeira salida. Entón, xuntábase toda a xente do pueblo, e hai que ir, que salen as comparsas, e todo o mundo se escoitaba ali, prácticamente. Despois, claro, despois se cadraba unha taberna ao lado, e eu acórdome que dunha vez unha señora cantamos nunha taberna, deixou a comida ao lume, olvidousenya, detrás de nós viñeron outras, cando foi a buscar a comida tiña todo estourado, a comida toda, a tarteira toda queimada, tuvo que botar todo fora. Por eso de estar a escoitar as comparsas e non se acordar xa do lume. A miña anécdota é cando empecé nas comparsas, non? A primeira que fun, que foi nos Cachorros de Peralto, de época chaneja, no ano 1966, cuando viví Peralto. Entón, claro, é que o que se dicía, que foi a única comparsa que hubo este ano, non hubo máis, que estaba a media cousa. Entón, o que máis me extrañou a mí foi cando se canta no ayuntamiento, no do secretario, no do alcalde, por que se canta aquí? Si hai que ir para, antes de ir para os bares, primeiro hai que cantarme a eles, porque parece que era unha obligación, máis salía encho ao balcón, pero non daban un patacón. Cando salíamos, íamos a tabernas, a bares, que non había tanto daquela, e aquela era moita taberna. E despois, como dixía o compañeiro ante ali, no cruce, dábamos un concerto para que a xente escoitara e, de paso, vendíamos as historias. Pois nós, eu recordo, en varios anos, que non nos daban premio metálico. Dábanos unha bandeira e máis dábanos instrumentos. Era unha pandereta, un bombo, unha guitarra, unhas armónicas, porque o que máis usaban as armónicas para tocar, porque quen tocar a guitarra había 4 ou non había ningún. Porque o único que se tocaba aquí era un bombo, hasta mal feito, un casco de arenque que se servía, de plato levaba un plato de comer e máis con texto dunha tarteira, porque non había outra cousa. Un dos primeiros bombos que tuvamos nós, daquela nos Cuanchos, que se tiña un pouco de xeito, era un chaval que chama Antonio, que se morreu o home, que morreu afogado no barco, no barquiño dele. Fixeron no astillero de Garrido, que traballaba ele ali, de chapa marina. E xa que daquelas era un bombo que mandaba carallo para tocar con ele. Levamos un burro a Pontevedra a cantar diante do goberno civil, e co burro ali, hubo un momento en que todos os da comparsa indicaban, señalaban ao burro e chamabanlle burro, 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 e a quen estaban realmente chamando burro era o gobernador. Ai, bueno, eu eso non acordo, porque son bella, pero non son tanto. Eso, a min contábame o meu home que lle pasou ao pai. O pai había un camión que era de señor Francisco Lores, e xuntáronse uns cuantos homes, así, no Bran, nas comparsas, nos carnavales, e fixeron unha comparsa, e andaban a cantar, e meteron un burro no camión, e foron a Sanxenxo, eso contaba. Entón, en Sanxenxo cantaron, e despois de Sanxenxo tiraron para Santiago. E ao chegar a Santiago, o alcalde de Sanxenxo denunciounos en Santiago quedaron presos e tuvo que ir o señor Francisco Lores, según me contaron, que eu non me acordo, sacalos. Cantaban: este burro que traemos no come poca comida, no comen taza ni fuente, que comen una vasija. Jalupín, tú eres el más dragón.
Jalupín que arruinar la nación. E máis era máis grande, eu sei esa estrofa, e bastante sei que che parece. E agora, con todos vostedes, Jana de Leria. Work all night, gonna drink our rum. Stack banana till the morning come. Come, Mr. Tallyman, tally me banana. Come, Mr. Tallyman, tally me banana.
susto, si veo que vengo de festa, la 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 la.
paisaggios sempre. Signor Marisco, giusto adesso, empezaron a 14 a romper. Dicho alcalde, no está mal. O Marisco eche festa a descanchar. La derecha no me espera. Hay que arrancar la subvención. Ay, si no después vamos a bajar juntando tapos. Cuando vinieron los turistas por Borrello se sentían los ratillos a picar. No sabían qué pasaba pensando que era la carpa ya temblaba. Me parece Cayetano que el marisco de este año está duro de verdad. Allá me va, el paladar. Si no hay pesca, parece que botan la casa, como el llevar hasta cualquier tienda de campaña. Harina puta, siempre che hay tira fresca. Ella no sé si ves la
tíos, cuñados e primos, o canario me socan. Cando penso se acabaron, e que todos xa cruzaron, e por fin vas a arrancar. Y la ven detrás de todo, abre la boca a cantar. Porque o baile no haya, y eso pensé que iba a dar. ¿Qué culpa terán los patos? Que solo falan cuacuá, que solo falan cuacuá. Dice que quieren aprender a falar como dará. Cuacuay, cuacuay. No fue falta nada de eso. Si os queréis marcar, si os queréis marcar, oye, una niña, eso de todos igual. Como viejo de las tablas, yo paseo de no haya, clávalo, en el momento no sube, el traigo con flor otra vez. Eu non quero políticos de lengua pamplina, viven de sueldazo, comisión e mordidas. Si se necesita non hai que nos atoque, non vimos primeiro cando arderon os montes. Tampouco quero reis que non axuden a nada, dos que iban pa África a matar elefantes. A mí que máis rei Mustafa o da Meña, que se vai pa África pa matar miserias. Ese saco de huesos ya se mete en la tierra, que no me tapen y deixa la zanja abierta, pa' volver los mecos a vivir la su festa, porque en carnaval tengo gana de leria. ¡Vamos arriba! Non hai policía local, hasta soy toda mañá. E os ladróns, fíjate, xa chamaron o cuartel. Somos los cacos, ¿qué tal? A noite vamos currar, temos traballo a montón, en clave as 9 mellor. É San Vicente un lugar difícil de amaestrar, mismo neso do peixón, hai che moitos de a que non, pero fixeron ya ben, cargaron os de Badens, chegan o Frode por fin, dicindo todos que sí. Yo
antes, mira, nós levamos como as cortinas de cretona que había antes, fixemos unha falda de 2 volantas, unha camisa blanca, unha corbata, uns lacitos por aquí, unha gorra con 2 lacitos, eran os uniformes que se levaban. E os homens, o pantalón que tuveran, a camisa blanca, os lazos colgados aquí, nada máis. É unha gorra. Non se gastaba un céntimo para facer un disfraz. O único que se gastaba eran os lazos. Un puñado que tiña, pum. Así era unha comparsa, por exemplo, vamos a levar pantalóns azul, todos, pantalóns azul, e máis camisa blanca, e outro ano, mellor, pois se iba xa con outra indumentaria, pero nada de gastar cartos, nada, todo o que había pola casa. Porque daquela non era unha comparsa que carallo vestimenta. Un pantalón destes, ou peor, remendado, cunha cinta así por aquí, polo lado, unhas cintas aquí, aí xa unha gorra, e vamos, aí o vou. Pois antes as comparsas diferenciábase das de hoxe, porque as de antes vestíanse por calquera cousa, era de andar por casa, todo era de salgadoiro, do que aparecía, tanto da que fora sobrero dunha clase, como pantalón do outro. Había algúns que ainda levaban os pantalóns igualitiños blancos e tal, pero nada que ver con da hora, Fíxose un festival de comparsas como se fai hoxe na actualidade, no Monte da Vila, pero naquela era no Marino, era entrada gratuita, e o máximo galardón era quen ganaba a bandeira. Entón había moita rivalidade nos barrios a ver quen ganaba a bandeira. Uns anos ganaban a un, outros anos ganaban a outro, pero para chegar a ganar a bandeira, eso era o máximo galardón xa que podía haber. Eso, os habitantes do barrio estaban felices xa se traía a bandeira para o barrio, porque aquilo era o máximo naqueles tempos. Non había cartos. Pero a bandeira, o valor desa bandeira, era como o valor para a Copa da Champions. O sea, era así, a ese nivel. De levar a bandeira, se a bandeira iba acompañando a comparsa que a ganaba, o ano siguiente, máis os outro, máis o outro, o sea, era xa parte de calquera actuación que tuvera a comparsa en anos sucesivos. Aquilo era o galardón máis grande que podía coller o barrio, e a xente alegrábase, e estaba en todos os sitios do barrio, na casa, a comer, nas tabernas, todo o mundo se comendo, ganamos a bandeira, este ano ganamos a bandeira. Aquela era a máxima alegría que podía haber, e significaba moito aquilo para os habitantes do barrio. O máximo que podíamos conseguir era a bandeira, que era o máximo premio, como se fora cando se vai a unha carreira, a unha competición, que che den a medalla de ouro. O segundo non rese nin o terceiro, que o que rese é a medalla de ouro. E iso era para a xente do barrio a bandeira en aqueles tempos. Era un orgullo porque ti ganabas e dabache unha satisfacción, diste, bueno, a min dama porque son mellor que as outras. E crees que non, dabache un pouco de orgullo. Ganar unha bandeira unha comparsa é o orgullo máis grande que hai. É como o que gana, como un equipo de fútbol que gana a Champions ou a Copa de Europa. O orgullo dunha comparsa que se presente a un concurso é ganar a bandeira. Aí non vas por cartas, aí vamos pola bandeira que por outra cousa. A bandeira despois lévala, cando vas cantar, levas a bandeira. De feito, todas as comparsas, a parte, que non ganaran ninguna, todas teñen bandeira. Digo bandeira por non levar un estandarte como se leva nas procesións, porque podría ser así tamén. Pero levan unha bandeira con nombres da comparsa e con algún tipo de anagrama ou de escudo que representara a comparsa. Pero eso todas, que nunca ganaran ningún. É dicir, montas unha comparsa, sí, pau e bandeira. E agora con todos vostedes a tropa de Moncha Caralla.
No, vamos a hablar por las cosas que luego, pero todos que se acerquen a hablar.
era moza, iba nos carnavales, hai 62 anos, e era a maneira de divertirme, porque cando era moza, iba nos carnavales, hai 62 anos, e era a maneira de divertirme, porque non tiñamos diversión ninguna, e nosos pais dábanos permiso para ir, e nós íbamos, e pasábamoslo moi ben, e viña moi contenta, e se iba hoxe unha, mañá se quería ir a outra, e gustaba mandar así. A muller naquele tempo, que gustaba participar moito no carnaval, Nas comparsas onde iban mulleres, non sei por qué, pero sonaba moito mellor que onde cantaban hombres solos. Porque as mulleres é distinto, danlle máis vida á comparsa. E máis había versos para elas, cantaban elas, contestaban eles, era así. Hai historias algunha hora di que contestan elas aos homens, en aquel tempo. Era moi divertido. Divertidísimo, pasábamos moi ben. Que pasa? Que chegábamos á casa cansadísimas porque recorríamos o Grave inteiro. Desde Meloxo, Virgen das Mareas, íbamos a Arbia, era recorrer todas as tabernas cantas había, xa non solamente nos bares. E entonces, claro, dabaste de cuenta que aos 3 días estabas que non podías máis, incluso se iba a Arousa a cantar, que agora creo que tamén van, pero bueno, daquela xa era raro. Parte que para deixarte ir tiñas que pedir permiso aos pais, que non te deixaban ir así porque sí. A mí non me querían deixar ir, o traballo me costou que me deixaran. O máis bonito do carnaval era cantar, e divertíamos todas as chavalas xuntas, íbamos a Arousa, despois vendíamos as historias, repartíamos os cartos, dábanos botellas nos bares, dábanos diñeiro, e con eses cartos despois facíamos unha cena, repartíamos para todos, facíamos unha cena e nos encantadas da vida. Era o único modo de divertirte, e gustábanos. As mulleres no carnaval meco cantaban como os homes, claro. As que sabían pouco, non corrucho para lá, as que sabían máis, en frente, para que se sentiran mellores as vozes. E ibas a ensayar a unha casa vella que había no sótano, hasta que estaba ben a canción. E despois salíase o domingo de carnaval, andábase polo pueblo, a cantar nas tabernas, ás portas, vamos. Se chovía, deixarte para dentro, pero non chovendo cantabas á porta. Despois o martes salíase, ibas a Cambados, a isla de Arousa, outros iban a Porto Novo. Na que fomos en barco a Cambados, e máis a Arousa en barco, porque ainda non había o puente, claro. E pasábase moi ben a cantar e a vender as historias. As mociñas que eran máis guapas eran as que máis vendían. Houve algunha que acabou todas e tuvo que vender a da compañeira, despois volveron a acabar e a vender de outra. Porque os rapaces andaban a mirar para as caras guapas daquela, moito. E xa dixo, pasábase moi ben. E despois, como pouco que se quitaba, que daban algo, 20 pesos ou 10, dabas o que se podía daquela, porque non era como hoxe tampouco. E entón, a acabar a comparsa, facías unha cena. En el barrio Villavieja, qué desgracia. Si te fías en sus chicas, siempre te dejan muy mal. Presumen de que no tienen cosas que no hay natural. Si te sientas junto a ellas, dicen que hueles muy mal. Pois a Flor de España foi a primeira comparsa que hubo aquí de mulleres, en San Vicente, vamos, en o Grove. Era toda feita de mulleres. Elas confeccionaban a roupa, daquela unhas faldas largas, que había unhas colchas moi antiguas, entonces procuraban xa facer a falda daquela colcha, e elas mismas compoñían a letra. E non era a crítica, era máis ben a alegría do carnaval, demostrando a alegría que sentían no carnaval. Así empezou, bueno, foi como foi a Flor de España. A Flor de España sonaba así. Aquí está la Flor de España, aquí está la mejor flor, aquí está nuestra comparsa distinguida y la mejor. Somos muchachas solteras, amamos mucho a la farra, hoy presentamos a ustedes nuestra bonita comparsa. A seguinte comparsa é Os Queimacasas.
deixa vender, mas eu assim. Que, por mais que eu tabaqueira, e se empeñe en vender a tanto vídeo, tanta merda, non o termina de xera. Que se nota unha pena, que se pode sinxera, mira que despelexe non se arregla ni unha mesma. Está buscando pilón, la que falla inglés, que son acto de cuidado, non te cheguen os tres para ser bien. Pele alquiler. Como le gusta estar esa parándula, ya se volveu a operar, o non pode reparar, que transmiteu en Instagram. Que transmiteu en Instagram. Doctor, eu quero que mantengas mi catorcha, con que tengas as basuras, que reventas, se retoquen las morenas, almohadillas, las tabletas, cachillas, bombas pretas, se faz unha rebaixa, tamén pon unha perrecha. Eu quero que mantengas mi catorcha, con que tengas as basuras, que reventas, se retoquen las morenas, almohadillas, las tabletas, cachillas, bombas pretas, se faz unha rebaixa, tamén pon unha perrecha. Estaba a esperar, lo viejo un martillón, abriu a cabeza, menuda conmoción. Foi modo capital, puxouse a repartir, quería máis leirase a casa matriz, deixou o pobre ali zapateado, e a arma do delito lanzou na o mar. Non hai cousa que os encha e se do corpora, o semáforo de Arria tamén foron copiar, como adorna aquela, estamos yo queimar, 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 la 14 vaqueada como cambió este pueblo, antes faltaban las eras, ahora sobra aparcamiento, en medio pa' aquí, que vayas a andar. Pero cuando vuelvo a perder, van despacer a Consolino, que vas en coches, dame camiones, oscuritren, veo autobús da Unión. Ya se acabó la era Tollitón, ahora toca que más que de petróleo, saca que de eso era mi como una estrella, que la tabla escapa y que jode la cabeza, o botellón, que un clásico no fraude, y cachocho yo por eso aquí se jode, monta chiringo, pica hierro en el Facebook, que cuando escribes notas del coma bebé, eres un artista, de que vas por la vida, que carajo te crees. Vas dejando que el héroe a gente te conoce por lo portugués. Eres un artista, de que vas por la vida, que carajo te crees. Vas dejando que el héroe a gente te conoce por lo portugués. Arriba fiera, coa boca aberta, ñoña señora, arriba carteira, toma filliño que te deixo moi dejado, vaya que no le pido, deixamos asado, aquí no puedo tomar a la lista, todos mandados se aparecen la autopista, uno sabía tirar los frenos de mano, de allí la banda quedó todo escuchado, dejaron los munipas, allí ya nadie había ni una visa de show. O el cocotelero hacía copas gratis y el arroz se pasó. Llegaron los munipas, allí ya nadie había ni una visa de show. O el cocotelero hacía copas gratis y el arroz se pasó.
Aparpador, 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 tenga testosterona desenfrenada, tanto llegan solteras como casadas. No me seas baboso, que para eso ya estaba, que yo dedicándote una locura. Aparpador, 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 aparpador. Este aparpador non ten nada, que sempre actúa solo na súa furgada. Se non aparca no vento, abarca en orilla mar, tomate un café con él, que vaya a montar. Aparpador, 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 aparpador. Repartieron más hostias que Ventura en Semana Santa. Cando fixeron todo recuento, había máis votos que Catalán salían no censo. Rajoy acojonado, tiro de artillería, mandó guardias civiles con violín de cabecilla. ¿Qué importa si se quieren alzar? No quieren ser españoles, no quieren hacer borbones, quieren republicanos excursiones. Nunca servirán antes tanto fino patriota, que veces haremos con los bultos la gaivota. Gaivota, oh, gaivota, oh. La independencia que no la basta, a que lo duro menos que no darme panorama. Muchito miseria, si quieres no tamego, quisiera yo el pueblo de Vito del Caramento, vaya Cristo y otra vez a votar. Y les quedó secas ganas de ser la reina primadas, no les daba más tontas, os da marca blanca. Estamos igual que antes, estamos a las pelotas, de viajarse la merda baixo las alfombras. Alfombras, oh, alfombras, oh. ¡Alfombra!
pasado de tenga rubia muy potente que yo soy yo. Te mandamos a todos de vacaciones, tu equipo de extinción. No incendio la frontera, ya colía la materia para su extinto. Tal vez, había que picarles más. Llaves, hay tanto cuerpo sin tapar. Arriba esas palmas, disfruta un carnaval. Vamos cerrando que nos tenemos que marchar. Arriba esas palmas, disfruta un carnaval. Pues que en la marcha se quedan sin al final. Eu recordo unha canción que cantamos nunha comparsa co defunto de Cholo. Recordo unha canción que cantamos nunha comparsa co defunto de Cholo, que trataba así un pouco de cando fora o golpe de Tejero, non? E dicía así: o 23 de febreiro, que foi o ano pasado, que o Levantino Tejero quixo dar golpe de estado. Tejero, escandaloso, desde pequeno custouche a revolución. Agora está na cárcel coa súa marmota e a súa televisión. Do golpe perdeu o control, despois truxeron a Ferrol. Tejero escandaloso, non é celoso, cara de malo, pero é bo mozo. Esta era unha anécdota da comparsa de Latén que fixe unha letra. Cando o primeiro había unha chorra que pasou polo Grove, todo o mundo se asustou, porque non sabían o que era. Entonces, tiña esta frase, unha canción del que decía: entre sustos e outras cousas, pardo vamos a quedar, se os barullos non terminan, o mundo vai acabar. Decíaño a bella outra, que iso que aí pasa, esa é a bomba Antonia, que por donde pasa rasa. E no barrio Peralto había unha muller que chamaban Antonia, era miña tía. Entonces, unha do público, dixenha a miña tía: mira, que che están dicindo, dis que era a bomba Antonia. E dixeron: bomba Antonia é muller, que está máis gorda que min.
Esta canción que vou a cantar é precisamente de cando se leva aquela mantequilla na playa, cando fora daquele accidente do barco que saleu todo isto, entonces a raíz daquelo fixeron esta canción. Mirade vos el demonio, que forma de proceder, os que un iban xuntando, iban os outros coller. Mirade vos el demonio, que forma de proceder, que os que os iban xuntando, iban os outros coller. Cando empezaron as bateas de mexillón, puñían unhas cadenas moi delgadiñas. E cando viñan estas traviscadas como hoxe, que lle chamaban o vento da travesía, viña un pouco de vento, a mellor iban parar a... Claro, como era o vento de aquí, ou iban parar a Cambados ou a Cabreira. Entonces, había quen dicía, hai quen lle puxo a cadena dun can ou un portaavións, que aquela unha batía chama un portaavións. Folle parar o herido con a irexa de Lestón. Isto era, porque antes as bateas eran feitas de cascos de barcos antigos. E claro, se non pillas un muerto moi grande abaixo e unha cadena fuerte, pois podíache parar a playa. E de aí xa viña unha historia. Si chove, que chova, que chova, e si chove colgo carnaval, e si chove, que chova, aquí os do Grove salimos igual. Viva o carnaval! Viva o Grove! Con todos nós, os de sempre. Benvidos todos ao maior espectáculo do mundo. O Gariñeiro, o Caurel, os Ancares, Ribeira Sacra, máis de 276 incendios, 11.500 hectáreas calcinadas, unha auténtica marea negra de monte arrasado. Asistimos a una catástrofe ambiental y social en Galicia y tiene responsables los gobiernos del Partido Popular.
tempos que ahora vivimos é que unha muller non poida andar tranquila. Hai xe moito enfermo solto, pensa que son mercancía, se a muller é o máis bonito que hai na vida. Había que poner a todos e cortarnos por los huevos, a ver si aprenden dunha vez o que o respeto. A mano de todo, por andar a chutar o porro, é unha vergonza que estos tipos anden soltos. Esta é a loita de todos, non é solo das mulleres, aquí estamos para cantarnos, porque sempre. Esta é a loita de todos, non é solo das mulleres, aquí estamos para cantarnos, porque sempre. Aquí estamos, porque sempre. Aquí estamos, porque sempre. Aquí estamos, porque sempre. Aquí estamos, porque sempre. Cansado, pa' aparcar neste pueblo faiche falta que saques un doctorado. Paciencia, paciencia, xa di 50 voltas e ainda non diga aparcado. Rumbado, rumbado, ese é o único sitio onde o pude deixar. Son 5 minutiños, así non hai quen tome un cafeciño. Si teño que ir ao Gadis chego antes de comar. Vai mellor en bicicleta ou se non en patinete, ainda que ahora está de moda ir andando de janchete. O que pasa neste pueblo non ten ni pés ni cabeza, tes que aparcar na lanzada. Vai tomar unha cerveza. Cuidado, cuidado, que baixan por Morreiros e le agosan os seus cochos dos mangados. Aparca, aparca, que quero ir ao caixeiro a quitar 50 pavos. O lado do chiado había un sitio pa' aparcar. E ti todo emperrado, acabamos na banca empotrados. E como non beberamos, fomos a perrear. O chejar os picoletos, non había nadie no coche, non están en Montesero.
ben si non está. Se vin a maña co chollo, o túnel de Beiramar, toda a plantilla parada, non podían traballar. Roubaron a excavadora, apareceu nun cantón. Dicían as malas lenguas, ese pollo do mexillón e veña a curar, e veña a curar. Para, que a tubería vai reventar, que era amianto da Primeira Guerra Mundial. Ahora na calle 14 fixeron un bulevar, cando empezaron as obras parecía Afganistán. Toda a xente polo medio, correndo por estorbar. Había máis ambiente que no mate de carnaval. Hola, como estás? Hola, como estás? O moreno do Chimpín apuntado jazz, non con camiseta porque lle rosa o saludar. Hola, como estás? Hola, como estás? O moreno do Chimpín apuntado jazz, non con camiseta porque lle rosa o saludar. Problemas
seguir que dar tallo de trivigerses, que japas, que pose, que con esas melenas parece estar Luis Fonsi, el rey de las verbenas. Que japas, que pose, que con esas melenas parece estar Luis Fonsi, el rey de las verbenas. Cando vieron tocar no gran a festa do Carmen, facíalle moito vento e acabou no primer pase. A xente estaba nerviosa, quedamos sin actuación, había moito ingeniero para darnos la solución. Tranquilos, no hai fallo, esto foi un ensayo, volvemos no marisco a cobrar o talonario. Tranquilos, no hai fallo, esto foi un ensayo, volvemos no marisco a cobrar o talonario. Xa nos temos que ir, que está un chollo terminado. Vamos fechar as mangueiras que o fuego está pajado. Vente de ruta con nos a cantarle por los bares. Nos vamos a ir a festa e a vivir los carnavales. Que veña, que dalle, que hai que encher o tanque. Botaille un alvarillo o quinto de Barranques. Que veña, que dalle, que hai que encher o tanque. Botaille un alvarillo o quinto de Barranques. Botaille un alvarillo o quinto de Barranques. Pero que non me va millo. Adiós alegría, adiós carnaval, te llevo en mi vida, nos haces gozar ardiente de dicha. Adiós carnaval, adiós este día, escucha mi voz que nace del alma, al decirte adiós te llevo en mi vida. En tu corazón ya nos esperabas. Adiós carnaval, adiós alegría. Adiós carnaval, adiós alegría. Justo. Gracias a todas las comparsas, que viva o carnaval.
Bueno, estamos nerviosos todos. Xa me parece. Vamos a empezar a dicir a clasificación das comparsas do Festival do Grove, do mellor espectáculo do mundo. E vamos a empezar polo 10º clasificado. 10º clasificado, Outra Vaca no Millo. Por favor, un representante de Outra Vaca no Millo que suba aquí ao escenario. En vez de un representante, que suba unha representante. Pido un aplauso forte, forte para Outra Vaca no Millo. Esto no es legal, Novena comparsa clasificada, Os da Caldeirada. Outra Vaca no Millo tiña unha puntuación de 27 puntos. Os da Caldeirada, 28 puntos. Un representante dos da Caldeirada, por favor. Un aplauso para os da Caldeirada. En octavo lugar, con 40 puntos, Queimacasas. Con 49 puntos, ocupa o séptimo lugar Os de Sempre.
Con 53 puntos, os Oneis Bimba. Gracias. Con 75 puntos, en quinto lugar, a tropa de Moncha Caralla. Con 93 puntos, son cuartos os Arrombados. Quedan de terceiro con 95 puntos Leña Verde. Tamén con 95 puntos. Tamén con 95 puntos quedou de segundo despois de un desempate a man alzada, que é o que dicen as bases, Jana de Levi.